Non importa o lonxe que esteamos de Ourense, é sempre bo momento para presumir con orgullo do Entroido. A unhas horas para que o petardazo dea comezo a esta fermosa tradición, os traxes típicos de pantallas, peliqueiros, máscaras, troteiros ou boteiros exhíbense con moito mimo na Casa de Galicia en Madrid, antes de que enchan de cor as rúas da nosa provincia durante as vindeiras semanas. A exposición Entroidos Tradicionais Provincia de Ourense pon en valor unha das celebracións máis auténticas e representativas da etnografía galega. Fotografías, traxes tradicionais, máscaras e obxetos característicos agrúpanse na Sala Álvaro Cunqueiro, sendo capaces de teletransportar a calquera ata o epicentro desta festa. Trátase dunha proposta que conta coa colaboración da Deputación de Ourense co fin de revalorizar e conservar as tradicións do Entroido máis tradicional e tamén un dos máis longos de Europa. A intención desta exposición é afondar precisamente na tradición. Coñecidos como os dos cigarróns de Verín ou o boteiro, tamén se pode gozar doutros menos populares como o oso ou a vaca de Sande. Esta proposta estará en Madrid ata o vindeiro 28 de febreiro. Seguro que moitos ourensáns que viven na capital non perden a oportunidade de pasar pola Casa de Galicia para sentirse un pouco na casa, aínda que a maioría xa teñan os seus billetes para poder estar na provincia durante estas datas.